Ola, benvidos aquí á Horta do Cruz. Hoxe vou vos enseñar os efectos que ten a ruda. Isto vale pa espantar as moscas. Así no verano, poñelo na cabeza. Eu poño nos pés tamén, porque así a veces me quita as garrapatas, porque teño moitas sempre. Pero bueno, esta é unha planta que debe ser polo que cheira, porque cheira que... Oh! Entonces ponse así na visera e non hai mosca que se acerque, nin mosquito. Que vos parece? Buenas tardes, Cruz. Hola, buenas tardes. Parece que estás disfrazado. Estou. E logo de que? Bueno, de como se pode decir, como se chama, non sei. Só sei dicir que estou con uns ramallos aí, non sei que tens. Uns trucos. Estes son trucos. Ai, trucos. Trucos para... Sabes que eu cada vez que saio ao campo... Sí. Que me comen as moscas e os mosquitos. Entonces isto é ruda. Que cheira que confunde. Abú. Cheira moitísimo. Moito. Entonces eu, como os camiñantes que veñen a Santiago, usan todos ruda. Eu dixen, pois eu camiñante non son, pero ruda, desde logo vou na puñer. Que me comen esa bichería. E mira que outro truco fixen, que me comen as garrapatas. Ah, tamén? Sí, eu xa me poño así no campo e dixen, bueno, probarei nos, así nas botas. Se poño tenis, poño nos tenis. Pero na cabeza, sí, eh? Ah, isto é sagrado. E tens que poñer aos animales tamén, as vacas. Eu poñer as vaquinhas tamén, pobrinhas. Bueno. Canto sufren. Pero despois vai cheirar un pouco a cabeza. Ai, pero na lavara, ora na lavara á noite. Ai, bueno. Pero ti sabes para que se usaba este truco? No. Da ruda? No. Antiguamente as mulleres se quedaban embarazadas e non querían os críos, iban a esas vellas bruxas, ou non sei como se lles chamaba. Sí. E puñían lles infusións, daban lles infusións. Ah, e abortaban todas. Que non iba a abortar con estes cheirumes? Sí. Pero bueno, eu xa non estou en edade de ter críos, e eu agora poño na cabeza. Muy ben. Seguín que estou un pouco gillada. Sí. Como me ven así disfrazada... Claro, unha cousa nova, sí, señor. Pero ainda teño moitas máis novedades, eh? Bueno. Non pa hoxe. Vale. Está gustouche? Sí, está ben. Verás ti que bonito. Non te costará sin saber unha cosa máis. Moi ben. Vale.